Os profesionais do mar da Pobra quédanse sen moitas alternativas. O libre marisqueo pechou e apenas hai recurso nos bancos da confraría, polo que só unha vintena de mariscadores está indo a pé. Estase a rexistrar unha mínima actividade no porto da Pobra do Caramiñal, xa que os profesionais apenas teñen opcións para traballar. Trátase dunha confraría na que o marisqueo ten un peso moi relevante, polo que a escaseza de produto nas concesións está a marcar as xornadas. Ademais, xa non hai opción de ir ao libre marisqueo, aínda que tampouco estaba a ser moi produtivo. O libre marisqueo pechou a últimos de marzo, claro, entonces que era unha persoa sola a flote que estaba indo ao libre marisqueo e despois quedan 20 e pico personas que están indo a pé, mal vivindo porque non teñen nada, e están indo a Navalla 3-4 persoas. Pibalbo que está a rexistrar un descenso na súa produción, polo que poucos profesionais van a el. Navalla tamén empeza a estar moi tocada e a xente tense que dedicar a outra cousa. As cousas non están a ser fáciles para os mariscadores da Pobra, polo que se está a mirar o verán coa esperanza, aínda que moi medida. A intención sería, quizáis eso, unha apertura do marisqueo a flote, que a ver como resulta, aí cara ao mes de maio, e que repuntara isto un pouco, non? A ver se mellora. Unha das medidas que están gañando forza entre os profesionais é que se realice unha actuación integral na Ría de Arousa para intentar que a produción marisqueira se recupere. A Ría de Arousa destacaba por ser casi a mellor, sempre se decía, a mellor do mundo ou tal. Polo menos había unha riqueza extraordinaria nela. Nestes momentos non é nada deso, nin por asomos, vamos. Entonces, nós fai moito tempo demandando unha actuación, unha regeneración integral da ría, unhas actuacións que por ahora non se fixeron de regeneración. Si se espera ou non, non che podo dicir, se fora dependera de nós facíanse, pero como non dependen de nós. Polo que seguirán solicitando esta acción, xa que apunta que na actualidade están a fallar recursos que antes había moreas, como é o caso da ameixa xapónica. Hasta a japónica, non, moi pouca. A que hai non é de talla comercial, a maioría. Estánse facendo mostreos, sí. Además, estes días en concreto estánse facendo inmaduro. Algunha semilla de xapónica moi pequena. Aínda tería que medrar para ter a talla comercial e lamenta que hai moitas posibilidades de que esa semente a leven os furtivos. Nada inminente para coller agora xa. O sea, moi mal. Moi mal, no. Xa che digo, vese nada, berberecho moi pouco, o resto que se ve de xapónica. Xapónica, non se pode decir, non teño a viola agora comigo, vinlle algún muestreo outro día que estaba con eses traballos, era pequena. O sea, non se pode decir, pero igual 15 milímetros ou 12 milímetros. Ademais, sumaselle a contaminación que están a ter os bancos, entre outros cos últimos vertidos rexistrados na Ribeiriña. Todo suma, é un sumatorio, aquí hubo de todo, aquí caeron aí na praia os raposiños, cenizas, auga dulce, aí viene la que non está escrita, porque eses ríos traen todo, hubo de todo, encima, cando che empeza a aparecer algo, aínda che aparecen furtivos tamén e che levan a cría, entón é un sumatorio, non lle podes botar única e exclusivamente a culpa a algo, mortandá, porque nós tivemos mortandá, claro, non se vía tan descaradamente, vale, non che salía aquela cousa tan escandalosa de que che morre 5 toneladas de berberecho nun momento che aparecen aí porque non os tiñamos, esas 5 toneladas, pero do pouco que tiñamos, morreunos tamén, entonces a xente ahora está a sufrir as consecuencias, e que xa as leva sufrindo bastante tempo. Esta situación obriga os profesionais do mar a buscar alternativas laborais en terra, xa que a confraría non ten ningunha axuda por cese de actividade a pesar da falta de recurso que hai.